Un nuevo paradigma de relación que mantengo paciente con su centro hospitalario está a piques de ponerse a prueba na área sanitaria de Ourense. A próxima entrada en funcionamento do chamado Living Lab pode marcar un antes e un despois en canto a atención hospitalaria e a rehabilitación dos enfermos crónicos. A aplicación de técnicas innovadoras, a creación dun ambiente máis amable para o paciente e a utilización de novas tecnoloxías son as principais características do proxecto. Todas as intervencións están fundamentalmente destinadas a doentes con patoloxía crónica, ven que evoluciona por brotes ou ven que ten unha estabilidade ou con períodos de agudización. O que pretendemos é facilitar un entorno máis amigable, máis divertido, que facilite que os doentes cumplan tanto o tratamento durante a súa hospitalización como unha vez que se vayan de alta. Hai tamén intervencións que o que pretenden modificar o entorno inmediato para aproximálo á situación que os nosos doentes teñen no seu domicilio. Hai intervencións que modifican o mobiliario que hai nas habitacións, hai intervencións que ofrecen un entorno, digamos, menos hospitalario, un poquinho máis cómodo e máis amable para que estes doentes se sintan máis confortables. Ademais da utilización das novas tecnoloxías, que incluen o uso de consolas na rehabilitación dos pacientes con problemas de mobilidade, o Living Lab pretende converterse nun punto de encontro entre doentes, familiares, profesionais, universidades e empresas para atopar novas fórmulas que melloren a vida dos pacientes crónicos. Vamos a ser capaces de ofertar a todos os agentes, desde o punto de vista sanitario, desde o punto de vista sociosanitario, desde o punto de vista de pacientes con dependencias futuras que van a ser los que van a tener los europeos dentro de 25 años, por eso es el proyecto 2050. Todo el hospital va a permitir no solo comprobar la efectividad, eficacia de nuevos materiales a la hora de los tratamientos o de los elementos de rehabilitación, sino todos aquellos elementos sociales, de comportamiento, de actitud, que nos van a llevar a esa mejor calidad de vida en la sanidad de los próximos años, de este siglo y del siglo que viene. Ourense foi a provincia elixida para poñer en marcha este proxecto, polas características da súa poboación, cunha alta tasa de ingresos hospitalarios e con moitos pacientes crónicos e de avanzada idade. Porén, tamén as persoas que sofren dano cerebral adquirido poden beneficiarse destas novas terapias. As persoas con dano cerebral adquirido poden beneficiarse de un proxecto como este en la atención que van a recibir desde a hospitalización hasta a atención posterior de las secuelas. Un ictus ou un traumatismo pode causar unhas secuelas moi severas que afecten en el ámbito personal, social e laboral, trastocando todas as facetas, tanto da familia como del paciente. Proyectos como este, humanizando espacios, humanizando a atención, investigando como se pode proceder de mellor maneira en todas as vertientes, son super positivos desde a asociación, los apoyamos e defendemos plenamente. O Living Lab ten como obxectivo fundamental o de mellorar a calidade de vida do paciente e combina as novas tecnoloxías con entornos amigables, como unha horta terapéutica ou un parque biosaludable. Porén, o factor humano e o estreitamento das relacións entre os pacientes e os profesionais sanitarios seguirá a ser un dos elementos fundamentais para o éxito desta iniciativa.